lugar máxico no Couto que se non tivera o discurso escrito casi non sería capaz de falar, porque despois de escoitar os versos tan fermosos en boca de xente tan fermosa é un orgullo estar aquí, é un orgullo para toda Galicia o que facedes, e é un orgullo ter os meus cantos en os parabos. Ben, eu quero presentar esta mostra que se chama Non cantes, non chores. O título está tomado dos versos de Rosalía. É unha mostra que homenaxea a Rosalía, pero sobre todo a través de Rosalía estou tentando homenaxear a todas as mulleres. As mulleres que pinto, que están por aí mirándonos destes escalos, son mulleres que escoitan a voz de Rosalía. E seguindo o seu espírito de liberdade cantan, choran, entran, saen, traballan, loitan, son solidarias e colaboran en pé de igualdade co compañeiro. Son mulleres cheas de cor, vivas e cheas de luz, e nas súas mans seguen a crear vida, porque a muller fornece a sociedade, aguanta dela en todos os aspectos, e faino incluso dentro do silencio ao que se nos alegou a revela. A muller dona de seu corpo, a malé de mulleres, a muller que di que canta, que chora, que é libre, que entra, que sai, o concepto de matria. Rosalía está en todas as mulleres e está en todo o que queremos contar as mulleres. Eu espero que vos guste a mostra, que é un humilde homenaxe a Rosalía, e a través de Rosalía ás mulleres que son as miñas amigas, as miñas compañeras e as miñas irmás. E se me permitides, quero dedicar a mostra a todas as pequeniñas Rosalías, as nenas da aldea do Couto. Moitas gracias.